Este foi o momento no que a Deputación e o Concello de Pontevedra inauguraban esta mañá a Rolda Leste, unha infraestructura de 970 metros de largo e de 2 carrís de circulación que une a P542 co novo acceso a Montecelo. Toda esta zona vai cambiar e seguirá cambiando porque seguirán facendo actuacións, obviamente, e creo que, en perspectiva de que se amplíe Montecelo, esta obra chega dun momento sumamente oportuno, non para resolver, porque vamos, con Montecelo ampliado, isto xa sería un absoluto inferno, tal como estaba antes, non? Agora vai llegar unha solución moi digna, con os criterios actuais, adaptado ao territorio. A Rolda Leste contou cun orzamento de 3,3 millóns de euros e dará servizo en área sanitaria de 280.000 habitantes. Ademais, os técnicos agardan que por este vial circulen uns 5.000 vehículos diarios. Rematamos unha obra que resolve problemas, que conecta un equipamento fundamental para a cidade de Pontevedra e tamén para a comarca de Pontevedra, que facilita a mobilidade, con uns criterios razonables de calmado de tráfico, de posibilitar o tráfico peonil, tamén o tráfico ciclista, e que é un paso adiante importantísimo a respecto das conexións que tiña o Hospital de Montecelo e Príncipe Felipe, non? Este é un modelo, é o modelo da mobilidade do século XXI, que non hai nada máis que observalo, ver cales son as necesidades ás que vai dar resposta, a calidade da obra, que é algo que facemos sempre, por lo tanto, isto tampouco é nin balance, nin moito menos. Tiñamos que estar aquí para poñela en funcionamento, porque creemos que forma parte de un modelo, ¿no? De unha forma de actuar nas infraestructuras e no territorio. A estrea deste novo vial non foi tan positiva como a Deputación e o Concello esperaban. Tras a inauguración, os veciños de Marcón interromperon o tráfico nesta Rolda Leste coa intención de manifestar o seu malestar pola ausencia de pasos de peóns no trazado. Unha demanda que, de momento, nin o Goberno municipal nin a Administración provincial parece que tiveron en conta.